Veciño, e foron os veciños e veciñas os que de veciños e de veciños, donde todos os veciños e veciños dos veciños e das veciñas, veciños e veciñas. Hola chicos, que tal? Bueno, encendemos unha para que se nos rexa un pouquiño, non? Mira que o ambiente está moi bonito, pero bueno, vamos a encender unha. Vale, así se me vedes un pouquiño deste lado e deste menos, vale. Así dá gusto, un telonero como este. Así dá justo. Vecinos, vecinas, vecinas, vecinos. Pois nada, boas noites ou boas tardes, mellor dito, chicos, chicas. E nada, estamos 15 días despois outra vez aquí. Vimos co primeiro que fixemos que, bueno, que conseguimos máis ou menos o que pretendíamos, que era que estuverades un pouco entretenidos e que desconectarades un pouco do desastre que estamos a vivir, non? Lógicamente, agora co paso do tempo, metidos na casa, vamos a estar un poquinho xa máis cansados e queimados de tanto estar na casa e toda esta situación, non? Entonces, nada, decidimos facer outro para dar cabida un poquinho máis á xente que foi quedando por aí do Grove, porque está cheo de artistas, cheísimo de artistas. Aproveito mando saludos, porque lógicamente as bandas non poden mandarnos porque non poden xuntarse, entonces vídeos ou conexións todos xuntos, non? Entonces aproveito, mando un saludo a Flameco, a meu primo Monchiño, a banda do Sequío en conxunto, a Cinconzocas, a, bueno, en general a todas as bandas do Grove e a todos os artistas do Grove, que o levan dentro, por lo menos, porque hai uns que se dedican a isto e outros que o levan dentro, vale? Nada, insistir que sabedes que o meu non é estar aquí, senón detrás, e mirad un pouquiño cal é o meu traballo, que seguro que vos dá curiosidade. Mirad como traballamos. Miguel, Miguel, ese Miguel, 2, Javi Boy 4, Pedro Eti 8, Emi 7, José Boy 5, 1, 4, Ale Boy 9, Xa vistedes, ese é o noso traballo. Este ano tuvemos a gran suerte, Eri e eu, de realizar en directo a gala dos premios Iris, que non sei se sabedes, os premios Iris é o galardón máis importante que é de Televisión España, e a Academia de Televisión España non o encargou, non? E tuvemos a suerte de facelo. Dito isto, que sepades que isto estamos facendo en directo, inda que si hai algúns vídeos que non os mandaron e non son en directo, pero bueno, o resto estamos facendo en directo desde a miña casa. O outro día fíxeno desde dentro do noso estudio e hoxe en día, o sea, hoxe en día non, hoxe estou facendo desde o Jalpón, donde fajo as farras eu e os asados, non? E quero mandar un saludo agora a todo o equipo de todo o Grove, porque desde as súas casas cada un ten unha función que estamos facendo que isto salga adiante, vale? Vou a saludar a Enrique, que desde a súa casa está levando o control dos tempos, despois bérrame, Birbi, estás pasando de tempo, non sei que, e a coordinación de todo, non? E bueno, un pouco eso, dirigindo todo. Enrique, saluda a todos, tío. Hola a todos, boas noites. Como diría Birbi, temos preparado un programa de pinga para esta noite. Esperamos que vos guste a todos e, sin máis, comenzamos. Moitas gracias por seguirnos. Bueno, Enrique, aí estamos. Vamos a saludar tamén a Martín, que está levando todo o control da emisión coa rede de YouTube, e, bueno, que é dificultosa, porque sabedes que está todo saturado e el vive cerca de min. Estamos aquí na carretera do Cóndor 2 e é complejo, non? E vamos a saludar a Martín. A ver, Martín, dinos algo, chico. Boa noite, Birbi. Aquí estamos controlando todo, que non falle. E a ver, semana pasada dixas hora e media, a ver se hoxe non empalmamos domingo con lunes, Veña, bo programa a todos. Sí, Martín, xa sei que me pasín de hora e media a 2 horas e media. Hoxe prometoche que non che agor 2 horas, prometoche, xa verás, vale? E vou a cortar os que se pasen. E vamos a saludar finalmente a Eri, que está aquí. Eu estou na horta, no jardín, no Jalpón, que lle chamamos Garito, na nosa casa, e ele está dentro no estudio, non? Entonces, vou a saludar a Eri, que é o que está manejando todo isto de aquí que vedes hoxe, non? Hola, Eri, saluda a todos. Hola, ¿qué tal? Estamos aquí intentando que salga o mellor posible. A ver que sale. Saludos. Vale, xa vistedes ao equipo completo. E nada, vamos a empezar. Sin antes decirvos que, bueno, como xa levamos un mes nas casas, ou bueno, sí, un poquinho máis dun mes,
Seguro que algún pasouse coa lejía e as paredes sacoulle a pintura, sacoulle a cal, sacoulle as llanas da area da lanzada, sacoulle todo. Entonces, hai que ter cuidado con eso. Porque, claro, xa non sabemos en que usar o tempo, xa estaba todo pintado, limpo e máis que limpo. Pero hai algúns que están aproveitando o tempo para facer outras cousas. Mirade pa este. Hai xente pa todo, hasta aproveitan isto para coller cachiños de terra. Bueno, sabedes que subeu o porcentaje de ventas de máquina de coser e de bidés alarmantemente, pero hasta un 500% da máquina de coser é entendible, porque, bueno, media España está, ou casi toda España, pois a que saben coser facendo mascarillas. Pero do bidé, eu creo que hai quen se asustou de que se quedara sin papel do váter e automáticamente decidiron volver a comprar, porque sabedes que hai anos que se eliminaron os bidés e decidiron comprar bidés outra vez. Dixo eu, para que se non hai papel, pois po que? Non hai outra cousa. Vale, nada, vamos a deixar cun pequeno vídeo de algúns memes do Grove, no que está Ouviña. Ouviña sempre dando canta aí. A ver, Ouvi, a ver. Oh. Está la cosa que trira, chavales. Me he enterado que cuando se vaya el coronavirus va a entrar otra enfermedad. Se llama el débola. Débola luz, débola hipoteca, débola factura de gas. Siempre me está pidiendo que yo comunique poco. Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. Oh, me dicen que ya tenemos una llamada. Hola, buenas noches. La pitonisa Reynolds te escucha. Hola. Oh, qué voz, cariño. ¿Cómo te llamas? Virtudes. Virtudes, como mi profesora de lengua, valiente zorra. Desde aquí te maldigo si es que sigues vivo. Ai, sempre aí, simpático de todo. Bueno, tamén hai que falar dos camioneros, que se fala algo menos que de outros sectores, non? Do que están pasando esta pandemia e que están axudando moitísimo e se están encontrando con moita soledad na carretera. Se non mirade para isto do Grove, que solo está. ¿Hay alguien aquí con vida? Bueno, amigos, xa vedes como están os camioneros, como están pasando. Vamos a encender outra luz xa para poñernos en materia. E, bueno, me sentín xa para poñerme cómodo e vamos a falar cunha persona que decideu un día marchar do Grove a probar fortuna en las Américas, un gran amigo, pero dos grandes amigos, un músico acojonante, e, bueno, e parece ser que lle vai moi ben, porque me enterín aínda estes días de que traballa na industria do cine, do lado da cociña, que está de chef, e ten anécdotas, bueno, con Natalie Portman, con Susan Sarandon, como di el, con Julat, con mogollón de xente. Estamos a falar de Vicen Canario, que seguro que todos, ou casi todos, o coñecedes, e que vos vai alegrar verlle a cara de novo, e vamos a preguntar como lle vai o tema este, e sobre todo en Nueva York, non? Que tamén o estamos padecendo moi fortemente. Vamos a saludar, vamos a chamar primeiro aquí a Vicente, a ver. Tacatá. Vicen! Hey! Hola, amigo! Hey! Ostras, que alegría verche a cara, tío, que guai. Ya, o mismo dijo. Hostia, puxencho temazo este de Frank Sinatra, New York. Que guai, Vaya, ese tema está de moda últimamente. Sí, se che digo eu. Ostras, vexo que sigues mantendo o vicio que ten o tecladito detrás, túa. Bueno, é pa quitar, pa matar o gusanillo, como se di. Bueno, que tal? Cantos anos levas xa en Nueva York? Bueno, pois van facer 6. En setiembre, se chegamos alá, farían 6 xa. Que bueno. E como che vai todo? Bueno, xa me enterín que te dedicas ao mundo da gastronomía, da cociña, e que estás traballando normalmente nas grandes producións de tanto de cine como de series de televisión, etcétera, non? Exactamente. Bueno, si hai como 2 anos e medio que empecín este novo traballo, non? Pero bueno, eu non son chef, como din aquí. Eu traballo no montaje do que é os que lle damos a comida a toda a xente que traballa nas producións, sea de películas ou de series, pero non cociñando.
non cociñando, Ajá. Bueno, pero millor porque así rozaste máis cos yuppies, non, de Hollywood. Pois sí, a verdad que sí, a verdad que tuve a suerte de verme cara a cara, incluso de intercambiar pois palabras con xente con Oscar, como dixeches ti a Natalie Portman ou Jude Law, que teñen Oscars, a miña favorita Susan Sarandon. Sarandon! Bueno, pois son experiencias moi bonitas e tamén é descubrir unha industria diferente da cal que che vou contar eu, a que ti te dedicas, que é a industria do que hai todo detrás das cámaras, verdad? Entonces é unha experiencia moi bonita, a verdad. E o tema xa do coronavirus, aí en Nova York estamos vendo que Trump foi moi pasota, como tamén foi en Italia, fomos en España, que somos todos moi alegres, e, bueno, non tomar medidas que tiña que tomar, e agora aí está desbordados. Como ti desde onde vives ti? Porque ti vives na isla de Manhattan ou estás fora da isla? No, eu estou vivindo en New Jersey, vale. Pero, bueno, estou de frente moi pouca distancia da isla de Manhattan, nada máis que cruzar o río, pero pertenece a New Jersey. Eu estou nunha ciudad pequena, Union City se chama, e ten uns 65.000 habitantes, para que te des unha idea. Estaríamos como entre Villagarcía e Pontevedra, unha cousa así. Como o Grove. Sí, algo así, xeitoso. Bueno, pois aquí onde estou, pois, se salgo á calle é como estar nun barrio tranquilo, é como se estuvera nunha calle do Grove, digamos. Non hai moito caos aquí. Aquí, hasta certo punto, pois a xente fai unha vida casi normal, pero todo ao redor, Manhattan, o sea, New York City ou Jersey City ou todo o que hai aquí ao redor, pois a verdad que mete medo, mete moito medo. Porque o que toda a industria está parada, como aquí, non? O traballo e todo eso. Exactamente, aquí están co que lle chaman o esencial, non? Igual que aí, supoño, polo que teño entendido, que son farmacias, supermercados e pouco máis. O resto todo está paralizado. E, bueno, vese que hai moito respeto porque tes que, para ir a un supermercado, tes que levar mascarilla ou un trapo ou algo que te poñas diante, ou etcétera, etcétera. A xente, vese que non anda moito de paseo, aínda que aquí si se pode salir á calle. Podes dar un paseo, como pasear o can, ou calquera cousa desas. Perdona, nós temos un aquí que é moi americano, que é Rajoy, que tamén saleu a pasear, porque é moi americano, el. Vaya. Pois aquí, bueno, a verdad que non se ve moito movimiento polas calles. Tamén, pois, hai... tes que quedar na casa, o toque de queda, digamos, pois aquí no sitio onde eu vivo, pois de 10 da noite a 5 da mañá, non? Que tampouco é moi... Si sales a outras horas, pois a mellor tampouco xe poñen unha multa ou non te van perseguir ou non vas a ir ao calabozo. Pero a xente, como que por propia iniciativa, pois queda na casa, porque todo o mundo está acojonado. E axudas aí económicas do gobierno tal ou nada? Home, sí, axudas hai para quen as ten. Co cal, a min, por exemplo, pois non me pertenece ningunha axuda, entonces tes que tirar dos pequenos aforos que poidas ter. Xa vimos, non? Que aí en Manhattan colleron aí excavadora e todos pa ollo, como se fora na Guerra Civil, pa vacuneta. Bueno, sí, eu tamén vin eso. Bueno, claro, é que parece ser que, según eu teño entendido, que esos son cadáveres de xente que nadie reclama ou que son desconocidos ou que pasado un tempo, pois en algún sitio teñen que meter. Entonces, pois, bueno, están facendo desa maneira. Non sei, é todo bastante caótico. Do Grove que botar máis de menos, meu. Do Grove, bueno, aparte de que se vai a decir a familia, os amigos, pois a comida, por suposto, a comida, o sabor a mar, un bo peixe ou calquera cousa que sea feita na casa, con produtos da casa, e, bueno, pois o cheiro a mar.
o cheiro a mar, porque eu aquí ainda que estou pegado ao río Hudson, pois non é o mismo. No río Jaso non baixa a marea, non? Para ir aos birbirichos. Baixa algo, baixa e sube, pero non é como alá, desde logo o cheiro a mar bótase de menos. Eu boto moito de menos o cheiro a mar. Moi bien, tes pensado como cando din aí como é España por el mundo, os españoles por el mundo, tienes pensado regresar algún día? Pois sí, a verdade que o meu cupo xa está feito. Eu xa decidín hai un tempo marchar para lá, pero poden ser meses ou pode ser un aniño, máis ou menos, pero xa toca fin, xa foi bastante tempo, unha experiencia moi boa, pero sí, prefiero marchar para lá, de algunha maneira tamén estar cuberto na sanidade e máis en todo eso. Claro, ese é un gran problema aí. Sobre todo desde que chegou o carallo este de Trump, o rubito este, pois a cousa está máis jodida. Ese invítalo ao Grove, ese botábolo do puente da Toxa abaixo, ese colle unha roazo ali, ou senón, invitámolo a ir á seca con Roberto Carrasco. Ai, Jesús! E xa se encarga el. Ou mandámoslle un juevos da casa de Agustín, e xa verás ti como se lle calman os nervios. Debería ser así. Vicen, é un gran placer saludarte. Non te quero forzar a que toques algo porque bueno, sei que estes días non estou de moito ánimo, a sí, verdad, para normal. Outro día preparamos aí así unha cousiña chistosa, con cariño, pero si agora mesmo non estou eu pasando moi... Eu solo quero trasladarche que se te bota de menos, tomando esas cervecitas por aí e serviritos, e tamén moito, pois, tocando e véndote tocar encima dun palco tamén, dun palco non dunha orquesta, sino dun palco con bandas Elvis Returns. Che mandamos moitos bicos, moitos saludos, moitos abrazos, e nos vemos pronto, tío. Gracias. Igualmente. Moita forza. Un bico moi grande para todos, moito ánimo, que todo isto ha de pasar pronto, xa veredes, ha de pasar, xa faltou máis. Bye bye, see you tomorrow. Tomorrow no, other tomorrow. Ok, my friend. Veña, chao. Vicente, xa viste, non cambia. A verdade é que eu facía que non falaba con el os 6 anos que se foi. Bueno, ao principio minto. Eu tiña redes sociales e falaba por redes sociales con el. Xa hai tempo que non as teño, entonces perder o contacto con el. E a verdade que o acabo de mirar e non cambiou nada. É un crack Vicente, un visiño moi grande, Vicente, moi grande. Bueno, vamos a deixar agora o Mar ben a presentarvos ou ben a conectar, como que irades chamarlle, con un familiar meu, cun primo meu que estuvo moitos anos de vocalista en grandes orquestas de Galicia e, bueno, xa anos que se retirou, non? Do tema. Hoxe en día ten un grupo, creo que de mariachi, ten un mariachi. Andan aí con rancheras e cousas destas. E, bueno, que algo nos queren facer especial, el máis os 2 fillos, meus primos, Nico, Abraham e meu primo José Manuel. José Manuel, a ver que nos contades, primo. Hola, moi boas noites a todos, a xente do Grove, aos amigos, en xeral a todo o mundo que está pasando, esta época mala que estamos na casa, sen salir. Felicitar a Birbi por esa idea que tuvo de xuntarnos a xente do Grove para facer un pouco máis ameno o de estar na casa. Vamos a facer unha canción de Rosalía de Castro, Adiós ríos, adiós fontes. Non sei cando nos veremos. Eu espero que nos vexamos o máis pronto posible. En canto podamos salir a lanzada, a ver os ríos, os regatos, en fin, salir un pouco daqui da casa. Un abrazo para todos, coidádevos moito, e nós quedamos na casa. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vistas dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde eu me criei, hortiñas que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos,
paxariños miadores, casiñado meu contento, muiño dos castañares, noites claras do lugar, campaniña estrimbadoira da igresiña do lugar, amoriño da silveira, eu lle daba o meu amor, camiñiños entre o millo, adiós para sempre, adiós, adiós gloria, adiós contento, deixa a casa onde nacín, deixa a aldea que conozco por un mundo que non vin, deixa amigos por estranos, deixa veiga polo mar, deixa en fin canto ben quero, quen poidera non deixar. Adiós, adiós que me vou, Herviñado Campo Santo, onde meu pai se enterrou, Herviñas que dixei tanto, terriña que nos criou. Campana do pomar, para min e coitadiño nunca máis han de tocar. Xa soñeronse moi longe, cada bala de un dolor, o me soño sin animo, miña terra, adiós, adiós. Adiós tamén queridinha, adiós por sempre quitais, digo este adiós chorando dende a beiriña do mar. Non me olvides queridinha, si morreu de soidad, tantas leguas mar adentro, miña casiña meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vistas dos meus sonhos. Non sei cando nos veremos. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos. Primos, que temazo, sí señor, un tema moi popular que chega moi adentro a todos os galegos. Bueno, vamos a seguir, vamos desta volta a recibir un saludo dunha persona moi importante en todo o país. Cando me refiero ao país, non a Galicia, sino a toda España, e incluso fora de España. Se algo ten de vosta profesión, a da televisión, é que ao longo de tantos anos acabas conocendo a xente que moitos acaban calando e acaban sendo do grupo de amistades de uno. Neste caso, Joaquín Prat, todos o conocedes, o fillo do mítico Joaquín Prat, do El Precio Justo e todo isto, que hoxe en día ten un programa con Ana Rosa e logo ten Más Vale Tarde en 4 polas tardes, non? Pois quixo saludarnos e mandarnos un mensaxe de ánimo. Hola Joaquín, amigo, dinos algo, porfa. Hola, soy Joaquín Prat, aquí me pilláis en la cocina haciendo un pisto manchego. Ya me gustaría estar preparando un buen pescado del Grove o un marisquito, pero no cayó esa breva. En fin, os mando un beso muy fuerte, deseando volver a pasear por esas tierras, oler el mar, estar con su gente. Os mando un beso muy fuerte, esto ya queda menos, esto está terminando, vamos poco a poco. No nos relajemos, pero vamos a ganarle al maldito bicho este y vamos a salir adelante. Ganas de veros a todos, un beso enorme y hasta pronto. Joaquín, gracias, tío. Un placer formar parte da tua vida. Vamos a seguir. E agora vamos a facer unha conexión en directo a través de Skype, vale? Con unha experta moitas cousas. E hai 15 días falamos con Javi Olleros sobre temas de menús e como manter unha dieta equilibrada, e hubo unha pregunta que me fixe sobre facer unha cena, o menú dunha cena para ter unha noite de pasión ou romántica coa parexa na casa para que manter a llama viva. Entonces, hoxe vamos a falar con unha experta nestas cousas e aparte sabe moito desto. Vamos a falar coa gastrosexóloga Mónica Novas. Ok, vamos a ver se conectamos con ela, Mónica, andas aí? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, mi niña? Bueno, aquí muy bien, al calorcito en casa, muy bien. Estáis ahí en Fofán, claro, ¿no? Sí, aquí en la aldea, ya sabes que el confinamiento en la aldea es otra cosa, pero bueno, bien. Quien tiene una horta ahora tengo un tesouro, me cago en 10. Claro, ahora con el teletrabajo y la huerta estamos encantados.
Claro, a lástima da botella de Albariño, ahora aí, mima, botas a perder aí. Ahora solo podemos estar nosotros ahí en la botella. Ah, pero vai, Juan, y tú le dais uso, ¿no? A la botella, ¿o qué? Hay que darle una visita, que ya sabes que hay mucha humedad y todas esas cosas. Vale, yo te llamaba, hago esta conexión contigo, más que nada ya hablamos hace 15 días con Javi Olleros sobre, bueno, cómo mantener la pasión en la pareja y todo esto, y bueno, como sé que tú eres apañada, aparte que es tu especialidad, quería un poco que nos dieras unos consejos para, claro, todas las parejas que, porque hay gente que aún va a trabajar, que sale de casa para ir al trabajo, pero la mayoría no podemos ir a trabajar y estamos en casa metidos 24 horas con la pareja, o sea, ella con él con ella. Y claro, lo más seguro es que estén sufriendo mucho desgaste, de estar todo el día juntos o lo contrario, pero yo creo que lo más probable es que sea desgaste. Entonces, quería que tú nos dieras unos consejos cómo llevar mejor la rutina y que la pasión no se pierda, que siga viva la llama del amor. ¿Qué nos cuentas? Bueno, lo primero, pensar que esto no es una cárcel, que no estamos con nuestra pareja en una cárcel, sino que es más bien una luna de miel, solo que hay que saber llevarlo de la mejor manera. Solo eso, es tu consejo. Bueno, esa es la primera parte. Y luego la segunda parte es, cada uno tiene que tener un espacio por separado. Es decir, tenemos que tener unas rutinas y tenemos que estar por separado la mayoría del tiempo. Es decir, yo tengo que tener mis hobbies, tú tienes que tener los tuyos y tenemos que tener lugares donde estamos separados la mayoría del tiempo y lugares donde vamos a estar en común. Es decir, por ejemplo, pues nos gusta bailar, pues a tal hora pues decidimos bailar. O nos gusta cocinar, pues al mediodía cocinamos juntos, pero por la mañana yo tengo mis tareas en un lugar de la casa y tú tienes tus tareas en otro lugar de la casa. ¿Vale? Es muy importante que tengamos, digamos, como unas, entre comillas, vidas separadas y después lugares de encuentro. Eso es muy importante para mantener esa relación de pareja bien y evitar las discusiones, claro. Y tú verías bien, sería aconsejable que, como no hay restaurantes a donde salir, a donde tomar una copichuela, que un día por semana, el viernes, el sábado, que los dos hicieran un juego y que se arreglasen, que se montasen su mesita con su velita, su puesta en escena ahí guay y que acabara la noche como tiene que acabar, como Dios manda. ¿Eso lo ves aconsejable o lo ves un poco gilipollas esa historia? No, como decimos, como vas a estar durante el día haciendo tareas por separado y con hobbies separados, está muy bien que se ponga o que quedar en un momento dado, pues sin niños, a cierta hora y con una cierta preparación. Nada de estar con el pijama todo el día en casa, eso no, error, el pijama, error, ¿vale? Y después otra cuestión, también deberíamos tener algún tipo de dinámica que podamos hacer en pareja para mejorar la pareja y no tengamos tantas discusiones. Hay una dinámica muy fácil, que es conseguir una caja cualquiera de zapatos, la decoramos un poquito y se llama la caja de los elogios. Entonces, yo durante el día de hoy pienso en algo que me gusta de ti que has hecho hoy y cojo un papelito y lo meto dentro de la caja. Tú durante el día de hoy, algo que te gustó que hice, pues también lo pones dentro de la caja. Y por la noche, cuando quedamos juntos, prohibido abrirlo por separado, abrimos la caja de los elogios y leemos lo que nos hemos contado uno a los otros. Ostras, me parece genial esos juegos, creo que son y entonces fundamentales. Ayudará mucho porque normalmente siempre nos acordamos de las cosas negativas y no de las cosas positivas. Y si hay discusiones, porque el roce puede dar lugar a discusiones y la discusión forma parte de nuestra vida, ¿no? No el follón, pero sí la discusión. Claro, cuando estábamos libres, yo por lo menos, cuando discuto con la pareja, cojo y me largo y a los 10 minutos vengo renovado, paso de gastar energías. Claro, eso no lo puedes hacer ahora. Si estás en casa y discutir, ¿tú qué consejos darías? Bueno, a ver, es muy importante para evitar, vamos a intentar evitar las discusiones, ¿vale? El problema de las discusiones es estar demasiado tiempo juntos y querer hacerlo todo juntos como si fuéramos gemelitos y esto no hace buen efecto. Necesitamos tener tareas separadas y en el caso que haya una discusión, la caja esta de los elogios también nos va a ayudar mucho a bajar un poco la presión en casa, ¿vale?
el no intentar acordarnos solo de las cosas negativas que nos pasan en pareja y sí acordarnos de las cosas que nos han gustado durante la jornada. Y por otro lado, yo también estoy muy preocupada por las parejas que están confinadas en casas diferentes. Mima, pobre quién. Bueno, lo peor es los que están solos, los que viven el confinamiento en soledad. Eso ya es lo jodido, Bueno, pero ¿no? los de soledad ya están acostumbrados, no fue un trauma, no fue traumático, ya era una situación anterior. Pero las personas que pues conviven con sus padres, por ejemplo, que están en pareja, pero tienen que estar confinados por separado. ¿Sabías que ahora hay una aplicación para esto? No, yo soy mucho de roce cuerpo a cuerpo, yo, de aplicaciones. Pero hay una aplicación especial para el coronavirus, para que tú puedas tener, como digamos, unas redes sociales solo de pareja, que se llama Tuned. T-U-N-E-D, Tuned. No y es de des Facebook ideas. también, bueno. No des Sí, ideas. y ahí puedes decir cosas ñoñas. Muy bien, Moni, fue un placer, como siempre, hablar contigo, sobre todo oírte tu sabiduría que llevas dentro, y queremos mandarte un abrazo muy fuerte a todos los vecinos del Grove, ya que tú estás aquí cerquita, pero bueno, no dejas de estar fuera del Grove. Decir a todos que Moni tiene una casa rural, lo que aún no lo sepan, Madin Fofán, allí que está cojonuda. Yo tuve la oportunidad de estar ahí tomando unos vinitos y está genial. Tiene una habitación acojonante dentro de una botella de vino albariño, pero no una botella pequeñita, un botellón. Y nada, te mandamos un saludo muy grande, unos besitos, da saludos a Juan y gracias por estar con nosotros, ¿vale? Un saludo a vosotros y saludo a la familia también, que tengo a mi madre y aparte de mi familia, a mi hermana en el Grove, y pronto volveré por allí. Un besito. Cuidaos mucho. Genial, Mónica, genial. Moita sabiduría, moita elegancia e cachondeito. Gracias, Mónica, moitas gracias. Pois nada, vamos a contar ahora unha historia breve dun rapaz do Grove, guitarrista, dos grandes guitarristas de Galicia, que estivo na Orquesta Panorama moitos anos, e bueno, decidiu marchar para Madrid hai un par de anos e a probar sorte, e hoxe en día compagina as giras de dous artistas moi importantes na actualidade. Un é Roi Méndez, que sabedes que saliu que é galego, que saliu da factoría Operación Triunfo, e outro é Blas Cantó, xa sabedes, es componente de Aurin, que está en solitario e está arrasando Blas, non? De feito, iba a representarnos en Eurovisión este ano se non se houbera suspendido, non? Pero por o ano estará ele outra vez. E bueno, e ele está de guitarrista cos dous, facendo a gira dos dous artistas, non? Entonces se pode dicir que está triunfando moito, moito, moito. Estamos falando de Ángel González, o que todos conocemos como Lote. E bueno, el colleuñe todo este follón en Canarias, donde reside ou de onde é a súa parexa, que é Daira Monzón, que é corista de Blas Cantó, que Daira iba a ir a Eurovisión con Blas. Vaya rollo, vaya xojo de palabras, non? Pero bueno, penso que me entendechedes ben. E a el colleu no alá, e máis a ela, e bueno, están facendo confinamento en Canarias. Vamos a falar con eles, que seguro que nos van a cantar algo. Hola Lote, hola Daira, que tal amigos? Moi boas Birbi, moi boas Enrique, moi boas xente do Grove, xente que vai a seguir este late night de todo o Grove, que parece que tuvo tanto éxito a semana pasada que vamos a facer un segundo programa. Entonces, pois, desde aquí eu estou un pouco lonxe da miña terra, estou nas Palmas de Gran Canaria e quería, pois, aportar o meu groniño de area para que todo isto sexa máis levadeiro, que pasemos un domingo tranquiliño, entretidos polo menos, pero despois vou botar un temiña desde a distancia, acordándome moitísimo da nosa terra meca, e nada, esperemos que todo isto pase pronto e que sexa como unha mala pesadilla. Picazos. Por nada, Lote, venga, Daira, que aún no te vi. Veña, dadelle lume. So lady, be wondering, will be there to take my place, and now I'm gone. You need love to light these shadows on your face. Everywhere where shine.
between sand and song. You wake up on your own. If I could now, I'm going wherever you will go. You're right down low. I'm going wherever you will go. Maybe I'll find out a way to make you back someday, to watch you, guide you through the darkest of your days. I'm with red shine on and all the colors are down, down, someone else ever be bringing it back to you. If I could now, I'm going wherever you will go. You're right, go down low. I'm going wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my road. Run away with my love. Despite out my life, my love, my silver warm in your heart, your mind, still with you for all this time. If I could now, I'm going wherever you will go. We are right, we're down low. I'm going wherever you will go. If I could turn back time, I'm going wherever you will go. If I could make you mine, I'm going wherever you will go. I'm going wherever you will go. Que calidad, Que calidad, que o Grove desbordamos. Grande lote e fenomenal Daira. Gracias, amigos. A ver si todo esto acaba pronto e nos vemos. Bueno, pois agora o que vamos a ver é un pouquiño unhas entrevistas que fixamos pola calle, Enrique e eu, e a ver que nos conta a xente do Grove en xeral, a ver que vos parece, vale? Vamos a velas. Vos en realidad notades que estea vindo xente que non veña no normal do ano, ou vese que non ven nadie, ou hai 4 pero son os que suelen estar casi todo o ano, como que ao respecto que tens que dicir? Pois que as persoas que temos aquí ahora mismo residentes levan desde o principio do confinamento aquí, normalidade absoluta. Realmente foi a Semana Santa en 30 anos donde non tuvemos movimento de segunda residencia nin de alquileres ningún, ni hoteles baldeiros, todo baldeiro, co cal, salvo movimientos puntuales para tema de estanco e cousas así permitidas, polo demais absoluta normalidade. E por último, cando acabe todo isto, que é o que vos gustaría os dous primeiro facer? Que botades de menos da libertad absoluta? Pois eu sair de traballar e coller o can e ir a dar os paseos que daba antes. E facer fotos. E ti, vos? Eu ir comer un pulpiño e un churrasquiño, como Dios manda, que boa falta fa. Como levades vos os que traballades, os que tendes a suerte de estar todos os días traballando, o medio confinamento? Ben, porque en realidad eu non teño ningún confinamento, salvo que non podo salir o sábado á noite, o resto do tempo veño a traballar todos os días. Vale, e o que notas que máis compra a xente no vosso súper, o que máis levan, o que máis se demanda, que produto é? O produto estrella? No, a carne. Creo que sí, que non é o papel higiénico, Non te creas ti, a xente leva comida para ter na casa e peixe congelado e cousas así. Cousas normales. Pero sabes por que non levan o papel higiénico? Ou sabes que creceu un 300% a demanda de venta de bidés
Todo o mundo está poñendo vida na casa porque tiñan medo de quedar sin papel do cu e agora lavan o cu, por eso non se vende papel do cu. Límpiano con algas, que está máis de moda, con balumada. Ah, pero a balumada si é fina e rompe, que pasa? Non rompe, home, que a balumada daqui é de boa calidad. Un produto que vendades que notarades moito, que, ostra, mira que vendemos desto. Levadura e fariña forza e fariña de bizcochos. Ai, xa. Ahora todo mundo é panadeiro. Ah, non, en tanto fariña que xa pensei que ibas a falar de outra cousa. Eu non sei. A mellor a fariña que colleron aí, igual era para facer pan e confundíronse. Do que máis botar de menos agora? Pois comer unha boa tapa de pulpo e un churrasquiño. E ir botar un pádel, e ir botar un fútbol sala e, bueno, eu que sei, vivir un pouco, non? Home, ir a tomar unha cerveciña e ao bar, non? Depois de vir de traballar, é o que máis boto de menos, non? É estar coa familia, de ir porque eu son de eu, non? De poder ir á casa de meus pais e a outro lado. Eso me entendes. E despois de que pase toda esta carallada, que é o primeiro que che gustaría facer, o primeiro de todo, que así que xeran mañán, podes salir, hostia, por vou a facer isto. Eu xa te digo, vou coller unha borrachera como te digo así de claro, porque isto é un problemón como mundo, e a parte cerebral se acaba, non? Porque isto é moito máis serio do que pensamos, Salir. Pero salir que, de marcha? De marcha. ¿De marcha? Sí, a ver, yo creo que todos vamos a ser un poco más responsables, quiero pensar, y conscientes, y hacernos pensar un poco en las cosas. Vale, saldremos más fortalecidos, ¿no?, de esto. Yo creo que sí. Por lo menos un poco más responsables, quiero pensar que sí. Bueno, fortalecidos de peito, porque de bolsillo... No, de bolsillo no. Eso nos va a afectar a todos. Vale, venga, Tenemos que empezar de cero todos. Vale, gracias, venga. Sí, e como se leva o tema do taxi? Está vendo moitos desplazamientos co taxi? No, nada, se move moi pouquiño, nada. Baixou un 70% ou 75% baixou as ventas do taxi. E xa por último, despois de que se acabe toda esta carallada, e bueno, pensar no traballo e na salud e tal, que é o primeiro que che gustaría facer realmente, que dirías ti, como boto de menos isto? Pois nada, salir á calle, facer unha boa festa aí, unhas borracheiras e todo eso para animar un pouquiño o ambiente. Que é o que máis botar de menos da liberdade? O estar nunha terraza tomando unha cerveza. É o primeiro cando se acabe isto que dirías ti, hostia, acabouse, pois vou facer isto. Bueno, pois o mellor viaxar. Non botar de menos os bares Claro que sí, de todo. Pasear, o can, sí. Pero o can podes pasear igual, non? Eu tamén, a mí tamén gustaría, sí. E ir á playa tamén. O que José Macarena de viaxe. José Macarena, de viaxe e tempo. Isto está na casa, do salón pa cociña, da cociña pa salón, pa habitación, pa horta, Pero tendes horta, quen ten horta ten un tesoro. Bueno, unha hortiña pequeniña, non é moi grande, pero bueno, polo menos para coller 4 rayos de sol, polo menos. Tendes jaliñas? Temos jaliñas, patos, loros, temos raposos. Entonces estás con quen falas co loro. Home, claro, máis co gatiño, máis corvesiños, agritos. Por que vais estes días, así como acabe isto, vou facer isto. Pois o primeiro que temos pendiente a cena da comparsa, ese primeiro, xuntarnos todos e facer un festonazo e a reventar con todo. E ante todo pasalo ben, e eso primeiro, xuntarnos todos os colegas cando se poida, e eso primeiro, e despois tamén ir a dar un pasiño pola playa, pegarse un chapuzón ou non sei. E agora mándalle un mensaje a todo o Grove. Muchas gracias, que quedar por na casa, que na casa estáse de puta madre. Qué simpáticos somos la gente del Grove, da justo hilo. Vale, chavales, mira, vamos a presentar a un cacharriño que ten nombre de muller, chamas Alexa. Tú xena hoxe para non estar aquí solo, vale? Podemos facer algunha preguntilla para que nos di, vale? Vamos a poñer aquí, vamos a botarnos para atrás, vamos a preguntar. Alexa, ¿conoces al alcalde del Grove? Lo siento, esa persona no me suena. Aún no conozco a todo el mundo. Y va a quedar justo acabo de coñer, ¡qué sorpresón!
Jose, non te conoce máis alá do pau. Eu que ti mandaba unhas palas, sacaba toda a area dai e poñía unha frontera. Será por eso que non che fan caso na xunta? Bueno, non te preocupes que non somos todos do Grove e con eso xa chega, non te preocupes. Bueno, vamos a saludar a un amigo, ou mellor dito, nos vai saludar el porque quixo estar neste día con nós e darnos un mensaje de ánimo, vale? É o que ten esta carreira, que te atopas polo camiño a amigos como este, non? Vamos a saludar ao gran humorista, actor, polifacético, é un artistazo, a José Antonio Touriñán. Touri, hola! Moi boas, Virbi, moi boas tropa toda do Grove e da comarca do Grove. Nada, mandovos un saúdo moi grande, unha aperta enorme para que pasedes con toda a forza e todo o ánimo posible estes momentos tan complicados, non? Pero nada, non vos esquezades de rir porque temos nos máis forza que o bicho ese. Así que, o dito, bicos, ánimo e moita forza. Gracias, Tori, gracias, tío. Un artistazo e un gran amigo. Sempre aí porque faga falta. Bueno, vamos a irnos outra vez a donde anda Balote. E daira, vámonos outra vez a Canarias. Pero desta volta outra isla, en Tenerife, vale? E vamos a saludar a outro grovense dos que andan tirados polo mundo, que está ali e algo quere falar con nós, vale? Seguro que nos acordes de todos. Santiago Vidal, pero todos o conocemos por 15 kilos. Por 15, que nos contas, colega? Hey, que pasa, todo Grove? Boas noites a todos. Boas noites, todo Grove. Buenas noites. Boas noites, moi ben, moi ben. Pois, que tal, chicos? Que tal, Virbi? Canto tempo, cantos anos sin vernos na cara, Mira ti por onde o coronavirus está xuntando a xente, Pois nada, chicos, ante todo un saludo, un abrazo para todo o equipo de todo o Grove, para o pueblo do Grove, e tamén para a minha familia, por suposto. Nada, decimos que por aquí a cousa está bastante tranquila, que na isla de Tenerife moi pronto vamos a ir xa á calle. Do todo o archipiélago canario, Tenerife é a máis afectada, pero bueno, ainda así non é tan grave como nos puntos de España, pero da península, pero sí vai ser máis duro que noutros puntos da península a recuperación económica, vale? Porque isto é un sitio turístico 100%. Pero bueno, tiraremos para diante. Nada, vamos tocar unha canción, porque temos un gran colaborador que é Noah. Noah vai ser un gran baterista no futuro, xa está na academia fai 2 anos, xa leva a marca 15, atención. E nada, vamos tocar un tema de Led Zeppelin, traducido ao castellano, o título é Sky hacia el cielo. Por que esta canción? Porque, bueno, a gran tragedia de toda esta pandemia son os fallecidos, que son moitos, todos os fallecidos están as familias, que realmente é bastante duro o che morra un familiar e que non te poidas despedir del, non? Aunque sea da forma que che gustaría, como se merecía esa persona. Pois isto é, creo que máis duro da esta pandemia, un dos puntos máis delicados, non? Pois para toda esa xente vamos a tocar a canción de Led Zeppelin, Escalera hacia el cielo, vale? Espero que vos guste, un abrazo desde Tenerife para todos, gracias todo Grove por tenerse un rato conmigo e poñerme un granito de area para todo isto, vale? Veña, un abrazo para todos. Adiós. Seguro que nos veremos pronto por o Grove, verdad, Noa? Ali na lanzada, no chapuzón, nas pipas, Veña. 1, 2 y 3 y...
Muy bien, un bico de Tenerife para todos, gracias, todo bien. Un fenómeno, Santi, un fenómeno, tío. Gracias, seguro que levas o teu arte por todas as Islas Canarias e me consta que o nombre do Grove tamén alá por onde vas. Gracias, tío, gracias, coídate moito. Nada, sabedes que no Grove hai unha corriente ahora de solidaridade moi importante. Supoño que en cada casa ou en cada unha das casas do Grove algo se está facendo, sea de unha maneira, sea de outra. Nós facemos isto que, inda que repito, o noso é detrás das cámaras, non é o meu diante, procuramos entretenernos un pouco, non? Pero hai outra xente que se dedica a facer mascarillas, como lle podemos chamar? É que non me gusta a palabra, pero bueno, son caseras, non? Se pode dicir así. E están colaborando, pois, facendo un montón de mascarillas, levándoas pois ao centro médico, a emerxencias, para que repartan, en fin. E sería imposible porque, aparte, desconozco o dato de toda a xente que está facendo. Pensei que hai un montón de xente como Ana, María, en fin. Pero non vamos a falar con unha das que está facendo mascarillas, vale? Que é Emma Sánchez Silva, vale? E que nos diga, que sea un pouquiño, o que están facendo e como é o chollo, vale? Contanos, Emma. Hola, cariño. Hola, Virbi. Aquí estou colaborando coa Asociación contra o Cancro e a Cofradía dos Dolores. Somos unhas 100 voluntarias facendo sobre 2000 mascarillas ao día que o Concello reparta a quen máis as necesita. Entre coser e unha meniña de un ano non me dá moito tempo a aburrirme. Moito ánimo e moita forza a todos. Gracias, Emma Sánchez Silva. Gracias por todo o que estades facendo, todas as asociacións que nombraches e outra xente particular que está nas súas casas tamén elaborando esas máscaras, ¿no? Esas mascarillas. Moitas gracias, sin vos sería máis difícil. E bueno, vamos a ver tamén o traballo de outra xente de O Grove que está facendo con impresoras, tecnologías destas xa de vanguardia, en 3D, as máscaras estas que levan como metaquilato, un plástico por diante, non? Estas grandes que vedes ahora nos supermercados ou na xente na sanidade, en fin. Van a falar con nós e contarnos un pouco como é o tema e como fan tanto Mon, como Armando, como Manu, como Carlos, ¿no? Vamos a ver que nos digan, que nos contan. Hola Óscar y vecinos del Grove, soy Mon y soy el coordinador en Galicia del movimiento Coronavirus Makers. En Galicia somos casi 2000 makers que estamos imprimiendo con nuestras impresoras 3D pantallas de protección individual, las cuales estamos donando de manera completamente altruista a personal sanitario, fuerzas y cuerpos de seguridad, bomberos, residencias de mayores y todas aquellas personas que se puedan ver expuestas al virus, al COVID-19. Quiero especialmente agradecer la labor de los makers do Grove que están colaborando e imprimiendo las viseras de protección. Un saludo a todos e un abrazo virtual. Moi boas, Óscar, resto de xente que nos este mirando. Bueno, vou vos explicar un pouquiño cal é o proceso técnico que seguimos para elaborar unha destas pantallas de protección que, por desgracia, son moi necesarias por culpa do mal que estamos sufrindo. Quero vos indicar que unha impresora 3D non é tan fácil de manejar como unha impresora doméstica de papel, que chegas, conectas e imprimes. Son máquinas que requeren unha curva de aprendizaje e hai moitos parámetros que hai que tocar antes de ter un resultado. Sobre todo porque cada máquina ten unhas características e nós temos que indicar como fabricar unha cousa. En primeiro lugar, nós recibimos un archivo creado polos nosos diseñadores e ese archivo vamos a meter no noso ordenador, vamos a utilizar un programa específico que é o que lle vai a indicar á impresora como ten que elaborar o objeto para que se materialice nun objeto real. Vou enseñar no ordenador, así a grosso modo, cales son os pasos que hai que seguir para imprimir unha pantalla. E o programa o que fai é que lle di as capas
cada pasada que fai a boquilla, pois imprime unha línea. Esas líneas vanse superpoñendo unhas encima das outras hasta crear un objeto en 3 dimensións, vale? Un objeto físico. Boas, Virbi, veciños do Grove. Pois nada, vamos a seguir co proceso de impresión. Nada, pois como comentaba o meu compañeiro Carlos, pois nada, despois de preparar todo o que sería o programa no ordenador, pois temos aquí xa o que é a tarjeta SD, con o noso archivo G-Core, a impresora, así que nada, procederemos ao que ven sendo a impresión. Insertamos a tarjeta, xa precalentamos o extrusor previamente para que este a unha temperatura óptima para poder extruir o filamento. Entonces nada, despois de haber xa calibrado e equilibrado a nosa cama para que este todo exactamente na medida xusta para poder imprimir e facer as capas individualmente sin problemas, pois nada, procederemos a encontrar o noso archivo, ubicaremos o archivo dentro da tarjeta e unha vez que o temos, seleccionamos e nada, pois quedaríamos esperar a que a máquina se poña en proceso. Bueno, pois nada, despois do largo proceso de impresión, que un proceso en torno a unhas sobre 2 horas, máis ou menos, nada, conseguiríamos unha peza como esta, que xa sería unha visera, pois casi, xa sería unha visera, pois, xa utilizable, non? Quedaría unha parte de postprocesado, que sería, pois, quitar as partes de plástico que sobrarían, ou mellor, alguna imperfección pequena, nada, pois sería desinfectalas, agrupalas en bolsas, xa para poder repartilas. Faltaría, pois, sería a última parte, que sería, pois, meter o que sería a lámina de PVC na visera e máis a goma, e xa quedarían listas para poder ser entregadas a quen necesitara, a quen as necesitase. Así que nada, con isto creo que queda o proceso máis ou menos explicado e nada, pois isto que vamos facendo. Así que nada, un saludiño a todos. A única forma de conseguir salir desto, pois é eso, xa sabemos, quedándonos na casa, vale? Así que veña, moita forza e moito ánimo a todos, vale? Veña, un abrazo. Hola Óscar, que tal, veciños do Grove? Despois de que os meus compañeros vos explicaran a maquetación e fabricación das carcasas para as pantallas de protección facial, eu vos enseñar como procedemos o envío destas pantallas. Realízanse nunhas bolsas tipo zip, destas herméticas, para congelación. Dentro de cada bolsa van 5 pantallas. Unha vez que temos isto, chamamos ao grupo de emerxencias local, que as fan chegar ás farmacias. Estas a través de Cofano, que é unha empresa de distribución de medicamentos, lévanas aos nosos centros logísticos repartidos por toda Galicia. Estos, ao chegar as nosas pantallas ali, desinfectanas e montanas. E repártenas entre hospitais, xeriátricos, bombeiros, policías e calquer outro colectivo que as precise. E nada máis, aquí estamos para o que necesitedes. Un saúdo e que pase pronto isto. Sexamos todos un pouco mariñeiros, quedémonos na casa. Moi interesante, na verdad que está guai o tema este das impresoras estas, non? Eso, dende aquí, quero ser o altavoz de todos e todas os que estades colaborando o máximo, facendo mascarillas, facendo máscaras, outros os que aportaron os traxes que tiñan aí de cando foi o Prestige, outros que fan vídeos, porque hai vídeos rulando nos balcóns, a xente con música, outros poñendo música nos balcóns para amenizar os veciños, en fin, o pueblo, con esta desgracia que estamos vivindo, de verdad que se parece ao pueblo que nos venderan nesa mitología do Meco, non? De o Grove somos todos. Eu, desde logo, desde que nací, nunca vira unha unión e unha solidaridade tan importante como a da agora. Así que vos mando un aplauso para todos, vale? Bien, dito esto, forza. Dito esto, vamos a conectar ahora, nos vamos a ir a Vigo e vamos a conectar con outro rapaz do Grove, outro guitarrista que
que te cagas. É que non son capaz de dicir outras palabras, perdonádeme. Outro guitarrista como o Mundo, que tamén emigrou do Grove, ten unha escuela de música ali en Vigo, tamén estuvo na Orquesta Panorama, estuvo de solista con moitos artistas, un fenómeno. Estamos falando de Paco Prol, máis conocido, ou se non o conocedes por o fillo de Paco Vigilio, vale, e entonces ali anda por Vigo e vámonos a saludar e a ver que nos di Paco. Hola, Paco! Boa noite, Óscar. Genial que me hayas invitado a participar, porque como negarme, non? Mais nesta situación que estamos vivindo estes días, non? Tan singular, non? Un saludo a todo o pobo do Grove, desde aquí, desde Vigo, na ciudad que levo xa desde o ano 2004, dedicándome a... Bueno, eu sigo traballando na música, pero desde baixo das tablas, non? Teño unha escuela de música aquí na ciudad e bueno, estou seguro de que sumando todos saldremos desta reforzados e ademais seguro que aprendemos unha lección, non? De todo isto que ocorreu, non? Quería compartir con vos un tema que di Ponte sobre aguas turbulentas, que creo que é moi idóneo, non? Para todo isto que está ocurrindo estes días. Fala un pouco deso, de atravesar esa ponte sobre esas aguas rápidas, non? Seguro que nós conseguimos atravesarlo. Saludos.
Saludos. Moi grande, Paco, moi grande, non esperaba menos de ti. Teño que contar unha anécdota. Eu a Paco conozco desde que era pequeno, chamábanlle Paquiño, eu. E as primeiras notas de guitarra empezounas a dar comigo. E mira onde chegou Paco e onde quedín eu, por desgracia. Pero moi grande, moi grande. Paco, sempre te levo aquí no corazón, tío. Sempre estarás, gran amigo. Moi bien, pois nada, despois de Paco me vou a poñer un poquinho máis sentimental. Vou a presentarvos un vídeo moi antiguo que está pegado a outros dous de máis actualidade, vale? Pero nos vídeos vamos a ver o que é a tradición de furanchos que levamos no Grove e de cantos de taberna, vale? Ahora chamámolle cantos de taberna, antiguamente, cando eu era rapaz, non me acordo nunca chamaban cantos de taberna, era unha cousa que funcionaba espontánea. Eu iba de pequeniño con meu tío Moncho, Fraga, con Toniño Barbeiro, con Mañoña, con Vicinal, con Paco Pulja, con meu primo Monchiño, en fin, íbamos por aí, me levaban os furanchos e bebíamos unhas botellas de Albariño, daquela bebía un viño e xa quedaba mareado, e sacábamos a ferramenta e do maletero e a tocar e a cantar. Era a esencia, aí foi onde empezaron os firrás, os verdadeiros firrás, non? E me gustaría deixarvos con unha esencia desas, sobre todo para recordar a xente que eu levarei sempre dentro de min, como Tonio Barbeiro, que me enseñaron tantas cousas, meu tío Moncho, que tamén sale por aí, e bueno, e que esperamos que non morra esta tradición, non? Que meu primo Monchiño e eu sigamos indo, Cristóbal, Gonzalo, en fin, todos que sigamos con esta tradición que nunca se perda. Neste vídeo vaise poder ver tamén a Paco Pulga, como dicía o Fran aí nun vídeo que vimos en internet, non? Vamos a ver a Paco que estuvo, aínda non hai ni mes e medio, que estuvo nunha farra con nós ou nós con el, todos xuntos, aí nunha casiña en Bordóns, en Sanxenxo. Espero que os guste. Disfrutade. Ya verás lo que vas a aprender cuando vivas conmigo. Te voy a enseñar. Si no estás conmigo, nada importa. El vivir sin verte es morir. Si no estás conmigo, hay tristeza. Y la luz del sol no alumbra igual. Sin tu amor, los celos me consumen.
aire porque a mí estas cousas a verdade que me emocioname moito e casi me cae a lágrima. Tenía que poñer as outras gafas a tapar os ollos porque a verdade que me emociono moito. Vale, vamos a romper un pouco a barreira, permitídeme, e vamos a romper o hielo. De feito se me está indo un pouco o santo cielo, pero bueno, a recuperar. Quería decirvos que, vale, non entendo moito isto de que produtos de primeira necesidade, non? Que salira na prensa ao principio do confinamento de que alguén de San Vicente veu aquí ao Grobo, ao pueblo, a buscar cervezas e que o pararon e non sei se o multaron ou o reprenderon ou algo así foi. E digo eu, a miña pregunta é, e logo o tabaco é un elemento de primeira necesidade? O sea, podes vir de onde sea ao estanco a comprar tabaco, perdonademos que tendes estanco que non vai contra vos, só é unha ironía, é unha ironía pura e dura. Pero é curioso que se vas a buscar unhas cervezas que te den casca e que está no supermercado. Se está no supermercado penso que tamén son para beber, dixo eu. E que o tabaco, ui. Pero bueno, xa que falamos un pouco de bebidas, vamos a ver a un barman especial, a ver que carallo está preparando. Virviñano, deixo vos co barman Virviñano. La ginebra la boa, la bombay, la ¡azúcar! ¿Qué quiere usted? Un tónico, por favor. Vamos. El mejor ginebra que hay. No se va de garrafón eso, ¿no? ¿Cómo va a ser de garrafón? ¡No! ¡Primer mío! Claro, nosotros aquí hacemos muy especial los ya lo sabe, ¿no? Esto es un poco para romper la burbuja, para que luego tenga un aroma y un rollo sensacional en el paladar. ¡Ay, en el paladar! ¡Ay! ¿Quién toca no está, coño? Falta lo más importante, lo esencial. Una nuez, ahora que está para el régimen, y que es muy bueno para el colesterol. Un besito de verdurita de la huerta, también que es muy bonito. Ahora que estamos en primavera, no pueden faltar las florecitas que se llama mucho ahora. Te quiere. Y si falta margarita, que le una cosita. Un poquito de menta, que no falte la menta. Ahora, el toque de perejil, porque siempre harina mejor, porque le da la aromita. Y por último, el toque especial, el huevo. ¡Ahí ya usted es el Tony, caballero! Calquera toma un gin tonic como ese, calquera toma un gin tonic deses. Mi má, vaya mezcladillo, Dios mío querido, acórdame al jurdo jorobe. Bueno, ahora mismo vamos a saludar a un gran amigo que xa leva anos fora daqui, está noutro país donde están sufrindo verdadeiramente tamén moito esta pandemia, e para enterarnos un pouquiño da man del como está a cousa alá, e aparte que nos conte que hai tempo que non o vexo, vamos a contactar con Italia, donde está Rafa Besada, vale? Vamos a falar con él. A ver, si está aí. Ciao, Raffaele! Ciao, Virvi! Ciao! Buonasera a tutti, Virvi. Ah, carallo! Eu só sei dicir carallo. Non sei dicir nada máis. Rafa, que tal por aí? En que zona de Italia estás ti? Ben, estamos ben, sobre todo nos encontramos ben. Estamos no sur. Estamos, cada vez que me preguntan, eu sempre digo entre Nápoles e Bari, aí no medio. E aí se nota o tema moito de o impacto da enfermedade, toca por moito aí ou non? No, na nosa región moi pouquiño, Virvi. Temos igual 120 casos en toda a comunidade nosa, na región nosa. Despois á esquerda temos Nápoles, á dereita temos outra región, a Puglia, aí son cidades grandes, aí sí, pero aquí non, gracias que non chegou fuerte como chegou no norte, nin siquiera son, bueno, gracias que ni mortos, quería decir, non? Mortes pouquiñas. Bueno, contanos un pouco, ti casaste aí en Italia, non?
No sé, bueno, esto é un comentario, estamos todos os días así de menos mal que nos casamos o ano pasado, porque se non viñan, non viñan de aí todos estes que viñan, non viñan. Mima, xa era o que faltaba. É que... O ano pasado, ahora en maio faremos un ano da boda, foi moito, xa che dixo. Tes unha meniña, non, tamén? Temos unha meniña, Mayra. Anda aí, ou que? A ver, está aí para vela. Bueno, está dentro, fíxome... Ahora vale, chamamos... despois vémola. Bueno, a ti vai che ben por aí todo, non? Non estamos tranquilos, as miredas son moi estritas, despois, bueno, ver de todo, hai moita xente que se está saltando todo, pero en general, ben, se digo, menos ben que no Grove, porque con todos os que falo de aí, o estades facendo moi ben, mellor imposible, creo, Nós estamos nunha juerga seguido continua. Non paramos de facer asados, de facer barbacoas, eu que sei, aquí si festas seguido. Ti estás teletraballando? Estás teletraballando ou estás no paro? No, continuo teletraballando, pero o próximo mes entramos xa o que lle chaman aquí caja de integración, que é unha, non te mandan o paro, pero estás esperando a que se active o traballo de novo e, mentras tanto, se paga o goberno. É como un paro, pero non a tenos de seguridade social, é distinto, é un ollo distinto. Ok. Ti vives nun piso ou nunha casa? Vivimos nunha casiña. Mira, estivemos de reestructuración un ano e medio casi, empezamos nos mudamos o 1 de febrero, e agora estamos disfrutando todo o que nos fixo sufrir a casa coa reforma, agora estamos disfrutando. Tendo el jariñeiro e cortello co porco ou non? Bueno, eu creo que che pasaron información, unha información. Temos unha finquiña, a familia ten unha finca, unha campaña, chamaño la campaña, non? Vamos a la finca, non? Eu quería o jaliñeiro, pero non me deixaron, pero dis que cheiraba mal a jaliña. Pero que fajo eu o jaliñeiro, meto as jaliñas, a min uns oviños da casa, eso é o máximo. Unha tortilla de birbi, unha tortilliña. Pero non tens problema porque falamos con Agustín, Don Can, que anda repartindo jogos da casa a todo Cristo, e que che mande por MRV aí un par de dúcias de ovos. Vin que... Pero... Vin que preguntaba, Xan Canedo preguntoulle, pero escapou, non quixo responder dos ovos. No, sabe o que pasa? Que Agustín justo lle fala el solo, cando topa con alguén que fale ou que lle pasa frente, escapa por escapa. Pero sí, hostias, uns oviños, sí. Dime a verdade, botas de menos o Grove? Boto de menos o Grove, boto de menos que sempre fago unha escapada máis ou menos en carnavales. Este ano non a fixen, e mira ti, despois. De feito, aquí empezou todo o fin de semana das comparsas. Había moito caso. Aí hai carnaval, aí onde vives ti, sabemos que en Italia hai carnaval, sobre todo en Venecia, non? Aquí hai Leria. Mira, aquí levaban desde o ano 68, que estaba o último carnaval registrado, ademais que hai uns vídeos en YouTube. No 68 deixouse de facer o carnaval no 68. E fai 3 anos empezaron a facer o carnaval, e che digo que, bueno, teño vídeos e todo este ano, como o martes de carnaval aí no Grove. Non serías ti, non lle falarías do carnaval do Grove, non sacaría la bandorria. Este ano vimos o festival na casiña, metémolo na tele, conectamos, estuvo moi... Este ano un nivelazo, bueno... Eu de carnaval, se sabes que me quero non falar. A mí me gusta o carnaval como se fai o carnaval, a mí me gusta. Hai xente que di que non, que tipo xa un teatro tal, pero bueno, evolucionou así. Foi unha naturaleza, o carnaval foi algo natural do pueblo que evolucionou desta maneira, a mí me gusta esta. Bueno,
Por nada, Rafa, eu quería que me enseñaras un pouquiño aí a ver se conocemos a tua filla, máis que nada para que a vexe a teu pai. Oye, vistes a teu pai cantando na ventana, non? Ondiñas veñen, ondiñas van. Bueno, meu pai ainda tiña quente o halcón de Reyes, soltouse aí por sevillanas casi, meu. Bueno, pero teno que facer, porque xa sabes que el se non fai... a xente, se xa tuveron arte de rapaces, cando se fan maiores, teñen que seguir, se non morren. Vos vou a presentar a Mayra e a Miquela. Hola. Bueno, anda un pouco, cando conecta co A ver, non a vexo, ahora vémola. Esta meniña. Ahora, mira que niña. Como se chama? Mayra. Hola, Mayra. Mira, Virvi. Ella anda a su aire. Hola, guapa. Está peinando a nai. Fala español tamén ou que? O ainda non di nada. Mais ou menos, Virvi. Mais ou menos. Entende todo, porque eu falo con ela, non falo en italiano con ela, pero moi ben. Ela o español lle dá e o galego tamén, porque eu falo con meus pais en galego. Ela, as videochamadas que facemos, sempre en galego. Moi ben. Rafa, foi un verdadeiro placer falar contigo, ver que che vai ben, ver que non cambias, que estás igualiño. Eu sigo moito as noticias, de feito ainda estive antes vendo que falou o alcalde do Grove, non? Estou moi ao tanto e vos mando moito ánimo, que o estades facendo moi ben, polo que se ve, e me gusta moito. O Grove é unha festa sempre, tío, o carallo este dos grupos que fixestes, outro día tamén este programa que montaches. Dadeslle moita vida a xente que está na casa. Pois moitas gracias, Rafa. Mandoche un bico moi grande e tamén moita forza e moito ánimo e esperamos verte pronto. Gracias, tío. Bye. Gracias. Un bico a todos. Chao, hola, non? Arrivederci, Roma. Chao. Que orgullo falar con xente meca que anda polo mundo adiante e que, bueno, que nos conten as súas experiencias e, sobre todo, quedamos máis tranquilos a saber que na zona de Italia onde ele está, que non está sendo tan devastada como outras zonas, non? Como todos sabemos e vemos na prensa todos os días. Bueno, vamos a seguir. Facemos outra preguntiña, Alexa. Vamos a facer outra. Alexa, ¿nos cuentas un chiste de médicos? Doctor, ¿puedo ver el futuro? ¿Cuándo empezó a tener estos síntomas? La semana que viene. Es Alexa, é lo que hai. Chicos, vamos a deixar cun vídeo dos memes máis reproducidos e que máis están vendo ahora, que nos fan tanta gracia, vale? Veña, vamos a mirar os memes. Todavía nos queda más de un mes, así que relájate. Solo 15 días. Lo dijeron en la tele. Estarás aislado y aburrido. ¿No? Aburrido. ¿Mientes? ¿Que te miento? Un mes. ¿Qué coñazo? Y como salgas de casa, multa, multa, multa. Se te va a poner el prepucio en carne viva. Es hora de relajarse. La gente aún no se toma en serio esto del coronavirus, sigue con excusas saliendo por la calle y vas. Por ejemplo, ¿dónde vas tú? Por galletas. ¿Galletas? Vamos a por galletas, anda, tira. Bueno, vamos a ver. Dígame, ¿qué le pasa? Que me despierto por la noche. Se despierta usted por la noche. Bien. Sí, me despierto yo por la noche. ¿Te lo repito otra vez? No es necesario, no. Recuerda que si te contagias tú, contagias a tu mujer y ella puede contagiarme a mí.
Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going under. Feliz cumpleaños, Happy. Quédate en casa. Stay home. Haceme un favor, disfruta de la vida. Y si te ofrecen droga, simplemente di no. Resistiré, erguido frente a todo, me volveré. Vale, estes memes a min algún dame un mundo de risa, outros xa son cansinos. Pero bueno, sobre todo os do difunto. Bueno, vamos a seguir e vamos a facer unha chamada a Nueva York al Dr. Cabezas. Vale, vamos a falar con Jesús Torres Prol, a ver que nos di. Él non sabe como vamos a chamar, vamos a chamar por teléfono. Vamos a dar aquí, a ver. A ver. ¿Quieres este tono de espera? Pulsa 1 o 2. Diga, ¿quién es? Hola, Suso. ¿Quién es el que me está llamando? ¿Quién es? Son Birbi, Óscar. Ah, sí, ¿qué tal va la cosa por ahí? Que tal? Que, bueno, aquí... Estamos na casa mirando a televisión. Eu tamén, na casa, confinado, aquí, outra non queda. Sí. Ti sabes o que tes estar onde hai xente a fumar, escapa de aí xa. Ai, dima, hai que escapar por aí. Como teñen o cara dos estancos abertos, que sei un pudrilume? Claro, é que eu iso non entendo como non deixan ir comprar cerveza, que diz que non é de primeira necesidade. Outro día había un aí no Eroski, coa mascarilla, baixaba a mascarilla, estaban tratando de fumar todo o mundo, porque ficaban a pila. Nada, ese polvo botaban unha vasenilla de lejía por riba a cada un deles e ao carallo. No, pero foi en civil e montada esa xente. Que fuman a casa, fora que non se contaminando a nadie, porque se contamina. Home, claro, que contamina, Pero, teño unha veciña aquí que ten unha ventana, bueno, yo la verdad, é igual. Esas tanto fuman unha da mañan como as dúas, como teña roupa na horta colgada, non podo salir á horta. Se me cheira a mí o tabaco, é increíble o olfato que teño, Tienes como miña nai fuma álgiga lá en Terra de Porto e chega onde cheiro aquí á casa. Por que se quen sabe o veneno que lle botan? Que lle botarán a eso para que cheiro non cheiro? Xa cho dixo eu. Pero eu xa non sei se será peor o coronavirus ou o tabaco. No, o coronavirus é unha podrefancia, eso xa é unha cousa que como se fora unha guerra, eso xa é punto á parte. Pero outro, antiguamente, o tabaco rubio, a xente a pedra fumaba nos bares e non cheiraba tanto, pero agora como os tías a 50 metros de 60, o que ten olfato, este olfato é boa señal. O que perde o olfato é... É como a droga, Suso, xa non é igual a droga de antes que a droga de agora. Sí, eso é a droga xa non é cada boca, eso xa é cada boca porque... Eso saben que na vez nada máis que tal é igual, eso non está explicación. Nada, hai que ir alá arriba, a Borreiros a botarlle unha bronca. No, que saben, eles son de fango, e os de judicial non poden entrar nas casas. Ten que ser o xuez o que lleve a orden. Bueno, é o chollo da lotería, claro, ahora xa non hai sorteos ni nada, non? No, eu non teño aquí a lotería, eu toda que me ten que recoller o jefe, e non podo ni disfrazarme tampouco. Pois non estaba mal que te disfrazaras. Tene que coller eu, que se non se vou para o hospital para calcar sitio, que le cheque en tal sitio, o carallo, eso colle la bicicleta nova, o carallo topar un jorro para a cabeza, un jorro grande. Non podes ir, desplazarte, tens que lavar un papel.
Ah, pero papel fajoche a un, joder. Pero eu xa falei con ele, pero a cousa ainda tira para largo, ainda tira para o 26, e despois irá para máis tempo. Pois, alá vai a lotería de Navidad. Moreno xa non vai poder dar ningún premio. Porque ti, bueno, ti xa non destes ningún, pero Moreno xa non vai dar ningún premio a non perder para Navidad. A mala problema que ten que é ahora o que nunca caduca, mas, nunca pasou isto. Ajá. Eu vindín lotería da que teño aquí, pero despois cando veña isto a ben, sorteana outra vez, mas, a mesma atrasada. Ajá. Pero o problema non está aí, o problema está despois cando se empeza a mellorar, hai que ter moito cuidado, como, mas, que despois ainda tens que andar separado e facer deporte, non andar no gordo tabaco fumando, porque se non podes enganchar por un negocio e vir outra vez volando outra vez. Moi ben. Mira, Mira, bueno, ti lévalo ben. Ti lévalo ben, mira. Por último, eu nada, para saber que estar ben e tal, pois se hai que facer levarche algo aí. Ter vídeo? Ter vídeo, ter DVD? Si ter DVD para pedir película. Non, televisión moderna. Antes jodiña por un señor que donde cumprimos, un señor mayor que despois de Pontevedra, tiña 14 anos ou 15, unha televisión, que cumpría de segunda man, que era boa, unha Panasonic, e vive de 30 anos, que tiña ben cuidada, viña para el que non tiña hombre. Entón non se fai falta xa a os DVD de porno e todo eso xa para o caldeiro, eso xa nada. Ahora, ver a televisión, películas, eu vexo moito Casa de Tesoros. Están votando ahora no Canal Mega. Está no Canal Mega na televisión? Sí, pero non tes... Non viste se compran as motosillas antiguas. Os de antes eran uns artistas, Ah, carallo. Sabían, os de antes sabían. Que lle metían os motores á bicicleta, fillas. Eso debe miralo Roberto Carrasco, aprendeu de aí dos motores. Ai, mi má, ese fixo un follemonte no Corvirán, estaban ali, veña cervezas e tal e cual, e o dueño tengo que chamar a recibirse, non me salían dali. É o único do Grove que non está confinado, anda por todo o día por aí. Non, pero o problema é que non estea confinado, o problema é que fai follos en cada sitio, e ten unha suerte de caralho, que non está na cárcel, que nada máis que andan con él. Bueno, Suso, mandamos un abrazo grande e nada, que o leves o mellor posible, amigo. A veces o que hai que ter cuidado, a veces temos suerte se salimos desta, porque temos que ter moita moral, a moral non se pode perder. Sí, a moral non, eso, é escapar do tabaco. Ai, má, ese Dios mío, Jesús, eu fumaba daquela cando vivía, e xa fai 8 anos ou 9 que non bebo, non? Ah, caramba. Pero eu xa estaba morto. Fumaba 4 pitillos, e agora, se llegaste a comer os pastelos como limpos, a 50 metros e a 60, como tienen con pitillo rubio, se cheira má casa que pesca. Ah, bueno. Non poden salir a porta de fora. Nada, depois cheira a roupa toda ao furume. Eso é o veneno máis grande que hai, e se estaba corrido eso, e non sei como o gobierno deixa a abrir eso, ese que é un podredume. Claro, porque hai moito interés aí. Suso, mándoche un abrazo. Veña, a coidarse, amigo. Que vayan os teus compañeiros por aí. Moi ben, un abrazo grande, veña. Velo por aí, o Peirao ou non? Como? A Manolo Peirao, velo por aí. A Manolo Peirao vímolo botando un Padre Nuestro na televisión, vímolo aí bendicindo un olivo. Bueno, claro, ahora si non ves, sempre a lotería, ahora non está todo cerrado. Bótase de menos unha tapa de orella a Lardalini, cago en la mar. Sí. Bueno, Suso, veña, un saludo. Un saludo, hasta logo. Veña, hasta luego. Gracias, suerte. Ai, Suso, que grande, que grande. Nada, deixo busco un vídeo que seguro que vos vai a gustar, que é o que todos estamos deseando, que acabe isto para poder abrazarnos, bicarnos, tocarnos, vernos. Disfrutade do vídeo. Sé que hay en tus ojos con solo mirar, que estás cansado de andar y caminas
buscando siempre en un lugar. Sé que las ventanas se pueden abrir, cambiar el aire depende de ti, te ayudará, vale la pena una vez más saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Es mejor perderse que nunca embarcar, mejor tentarse a dejar de intentar, aunque ya ves que no es tan fácil empezar. Sé que lo imposible se puede lograr, que la tristeza algún día se irá, y así será, la vida cambia y cambiará, sentirás que el alma vuela por cantar una vez más. Chicos, non sei se rir ou chorar, pero bueno, esas cousas son necesarias, necesitamos tocarnos xa, abrazarnos, ser queridos, amigos, familiares, en fin. Nada, vamos a cambiar de tercio, vamos a facer algo xa movido, necesitamos marcha na casa, hai que moverse, hai que saltar, e vou vos a propoñer un tema noso de la movida, vale? O grupo que está formado por Cristóbal Vilas, por Eric, meu fillo, por Nando Romero de Vilanova, por Manu Bastón de Pontevedra e Dani de Pontevedra tamén, vale? E eu, ok? E nada, fixemos este tema, tanto a letra como a música son nosos, propios nosos, non é copiado de nadie, e é un tema en gallego con moita marchiña, vale? Espero que vos guste. Pero antes, esperad un segundo, vamos a preguntar algo a Alexa. Alexa, cuéntanos un chiste de policías. ¿Qué le dice un pollo policía a otro pollo policía? Necesitamos apoyo. ¡La movida! Hola, que tal? Son Nando Romero, saxofonista do grupo La Movida. E, bueno, queríamos acordarnos de todos vos nestes tempos tan complicados e mandarvos unha mensaxe de ánimo. Creo que a mellor forma é dedicarvos un tema noso. Así que nada, moito ánimo e nos vemos pronto. Gracias. Levantar a resaca e negra, niño no non vou traballar. La vida es muy corta, era que aproveitar un pouco de traballo e o resto a disfrutar. Sube, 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 baixa, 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 salta, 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 baila, baila, baila. Sube, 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 baixa, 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 e con la movida vamos a gozar. Descansar, miércoles de entrenamiento, el jueves para bajear. Ya podía ser viernes para no ir traballar, coller a miña moza e irnos para una bailar. Sube, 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 baixa, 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 salta, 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 baila, baila, baila. Sube, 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 baixa, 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 con la movida vamos a gozar. Sube, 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 baixa, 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 salta, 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 baila, baila, baila. Sube, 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 baixa, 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 con la movida vamos a gozar.
salta, baila, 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 sube, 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 baixa, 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 con la movida vamos a gozar. Sube, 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 baixa, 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 salta, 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 baila, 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 sube, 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 baixa, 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 con la movida vamos a gozar. Sube, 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 baixa, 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 salta, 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 baila, baila, baila. Que, gustouvos? Puxen as gafas de artisteo, para que quede millor, non? Bueno, vale, veña, xa despois deste subidón que nos dio la movida, a la tope, vamos a falar con Queco, Fresco, que leva xa unha temporada grande, que sacou a luz a súa arte que levaba dentro e que tiña jachada no seu taller. E nos vai a facer unha poesía breve, intensa, que nos vai a chegar adentro, vale? A parte, vamos a ver que nos conta, tamén. Vale, Queco, hola amigo. Hola, saludos a todos. Gracias a Virbi y a todo Grove por contar conmigo para participar en este movimiento que en estos momentos la verdad que hace falta, y sobre todo por darle cabida a la poesía. Justamente la poesía está siendo mi mejor terapia para pasar estos días de confinamiento, y lo que suelo hacer, aparte de otras cosas, pues es escribir mucho, retocando un poco mi tercer libro, que pronto lo tendremos en la calle, y poco más, lo que hacemos casi todos. Bueno, yo voy a aprovechar para leeros un poema pequeño mío, que es reciente y habla un poco de lo que está pasando, y sobre todo que sirva para reflexionar. Vamos a ver qué buscamos por aquí. Dice: voy a contracorriente generando dudas si los héroes de ahora seguirán siendo cuando termine la lucha, si continuaremos aplaudiendo a todos aquellos que siempre estuvieron a nuestro lado. ¿Sabéis de quién os hablo? De esos que muchas veces despreciamos. Ojalá les sigamos aplaudiendo al dejar de estar encerrados. Tengo mis dudas si habrá tiempo para todos esos abrazos que hoy estamos dando sin arrimarnos, de que sigamos limpiándonos las manos y la maldad se nos vaya despegando. Los buenos seguirán siendo buenos. Los que daban abrazos seguirán abrazando. Los héroes se transformarán en humanos que nunca dejarán de estar a nuestro lado. Y de los que no tendremos que olvidarnos nunca, ni cuando volvamos a la rutina del confort que dejamos. Espero que os gustara. Saludos para todos y muchas gracias. Queco, moi buen poema, amigo, moi ben. Chegou, non sei, unha letra fantástica e con sentimento. Puxémoche aí unha musiquilla por detrás, espero que che gustara. E nada, gracias, Queco. Nada, sin máis dilación ni máis rollos, vamos a presentar a outro ilustre do Grove, que este conocen en todo o mundo, hasta é amigo de Trump, como di Vicente. Vale, é o dibuixante do Faro de Vigo, Gogue, o pai de Floreano. Ok, a ver que nos conta Gogue, a ver que nos enseña. Hola, Gogue! Hola, Virbi, que tal? Como vamos? Mira, aquí xa metes no meu estudio e nada, seguimos confinados como todos os días, e para contribuir polo menos a que isto vaya desaparecendo. De outra maneira, quero vos enseñar como fago as tiras diarias de Floreano, e en concreto esta que vai a salir publicada mañán, vale? Primeiro diseño Floreano, xa teño a tira predeterminada na cabeza.
vai ser unha tira relacionada co Covid-19, como sempre, en estes tempos que, por desgracia, que estamos a vivir e que nos dá moita cancha para os dibuixantes. E non ides a ver toda a tira, pero, bueno, por lo menos ides a ver gran parte dela. Isto é un proceso moi sencillo. Despois voulle dando sombras e darlle profundidade ao dibuixo e polo menos vedes o proceso de como se fai o floreno todos os días. Parece que estou construindo un E hasta aí, así veredes mañán publicado a tira de Floreano. Moitas gracias a Virbi, a ti e a todo o equipo. Moitas gracias. Panorama. Quero mandar un saludo moi grande a todas as orquestas de Galicia, todos os músicos que viven da verbena, técnicos, incluso comisións de festas, concellos, etc., que non van poder facer as festas este ano dos seus povos, polo que estamos padecendo, e seguramente cando se levante o confinamento seguiránse sin poder facer, porque non vai ser un día para outro que se vayan permitir as aglomeracións de xente, vale? Entonces van sufrir moito o mundo do espectáculo, tanto teatro como concertos, como verbenas, en fin, hasta as bodas van a seguir sufrindo, non? Entonces quero mandarle un fuerte abrazo para todos eles, vale? E vos vou deixar cun vídeo de Jorge Blas, un mago referente para todos os magos, que os vai gustar moito. E antes do vídeo, quero dar as gracias, mentres me acordo, ao noso equipo de Todo Grove por esta iniciativa que, dentro dos límites e con toda a modestia do mundo, estamos facendo para que pasedes unha tarde, polo menos, un pouco entretenida e que vos olvidedes de toda esta carallada, vale? Un abrazo moi fuerte sobre todo e moitas gracias a Eric e a Martín e a Nacho tamén, que nos está facendo os carteles de promoción, en fin, a todo o equipo, non? E que conforma Todo Grove, de acuerdo? Moitas gracias a todos. Veña, vos deixo co vídeo. Hola a todos, espero que estéis llevando la cuarentena lo mejor posible y que tengáis lo más importante, salud. Estamos viviendo un momento insólito, vivimos encerrados entre cuatro paredes, igual que este puzzle, y parece que nuestro día se repite una y otra vez. Si este fuera el puzzle de nuestras vidas, estaría compuesto por muchas piezas, por ejemplo, relaciones familiares, de cerca o a distancia, por ejemplo, teletrabajo o escuela a distancia, que cada vez estamos aprendiendo a hacerlo mejor. A veces leemos un libro, vemos una buena peli y también jugamos con los nuestros. Pero hay otras piezas, como por ejemplo esta, el miedo, la incertidumbre de no saber lo que va a pasar, o una cierta inseguridad producida por esta situación que vivimos. Todas estas piezas forman el puzzle de nuestras vidas, un puzzle muy distinto al que teníamos hace apenas unas semanas, donde lo que era ordinario, cotidiano, ahora nos parece verdaderamente extraordinario. Parece que en este puzzle no hay cabida para algo muy importante, la ilusión. La ilusión es el motor de nuestras vidas. Por eso yo creo que debemos esforzarnos y trabajar para conseguir encontrar un poquito de esa ilusión. Y si lo hacemos, nos convenceremos que incluso en una situación insólita como esta, todavía podemos ilusionarnos. Tampoco parece que haya cabida para una pieza como esta, la esperanza. Aristóteles dijo, la esperanza es el sueño del hombre despierto. Yo creo que la esperanza en esta situación es lo único que puede ser más fuerte que el miedo. Y si añadimos ilusión y esperanza a nuestras vidas, estoy seguro que viviremos mucho más felices el tiempo que estemos entre estas cuatro paredes. Os deseo lo mejor a todos y que la magia os acompañe. Si o de Queco Fresco foi guapo, esto de Jorge Blas
estuvo tamén moi ben. Pois nada, un saludo, Jorge Blas, y gracias. Vamos a conectar ahora mismo. Hai 15 días nos dixéronlle que si quería cantar unha canción e nos sorprendeu pois facendo unha máscara cun calzoncillo. Hoxe non, hoxe quixo estar, pero facendo o que fai como nadie, que cantando. Vamos a conectar con Lino Prieto. Linazo, que nos tes preparado, amigo? Hola, Birbi compañía. Aquí estamos de novo. Estou facendo unhas pruebas aquí con un invento meu de gravar por un teléfono para outro con música, con tal, a ver como sale. Bueno, antes de nada, a todas as familias que, como a miña, que estamos todos fechados, pois forza a todos para diante, vale? Ánimo, que isto ha de pasar, e cando pase todo isto, pois, en fin, que todo veña a mellora e que non... Xa sabemos que vai haber unha crise durante moito tempo, pero, bueno, vamos a estar aí, non hai problema. Para diante. A ver, vou cantar unha canción, a ver como sale. Xa dixo que isto é un experimento que nunca fixen na miña vida. Ahora que, a ver como sale, a ver. A ver, esperad que estou aquí cos pitóns a voltas, cuidadito. A ver, hoxe já ha de salir, a ver, entende, pero bueno. A ver como sona isto e como sale. Roberto Carlos, El Progreso, a letra é fundamental, é maravillosa. Escoitad, se vos gusta, a ver. Yo quisiera poder aplacar una fiera terrible. Yo quisiera poder transformar tanta cosa imposible. Yo quisiera decir tantas cosas que pudieran hacerme sentir bien conmigo. Yo quisiera poder abrazar a mi mayor enemigo. Yo quisiera no ver tantas nubes oscuras arriba, navegar sin hallar tantas manchas de aceite en los mares, y ballenas desapareciendo por falta de escrúpulos comerciales. Yo quisiera ser civilizado como los animales. La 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 la. Yo quisiera ser civilizado como los animales. Yo quisiera no ver tanto verde en la tierra muriendo, ni en las aguas de ríos los peces desapareciendo. Yo quisiera gritar que ese tal oro negro no es más que un negro veneno. Ya sabemos que por todo eso vivimos ya menos. Yo no puedo aceptar ciertas cosas que ya no comprendo. El comercio de armas, de guerras, de muertos viviendo. Yo quisiera hablar de alegría en vez de tristeza, mas no soy capaz. Yo quisiera ser civilizado como los animales. La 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 la. Yo quisiera ser civilizado como los animales. La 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 la. Yo quisiera ser civilizado como los animales. Yo no estoy contra el progreso, si existiera un buen consenso. Errores no corrigen otros, eso es lo que pienso. Yo no estoy contra el progreso, si existiera un buen consenso. Errores no corrigen otros, eso es lo que pienso. Esto es todo, amigos. Yo quisiera ser civilizado como los animales. Unha pregunta que casi seguro non la fixemos máis de un na nosa vida, non?
Gracias, Lino. Eres un artista en todo, contando chistes, cantando na vida, en fin, hasta facendo máscaras con calzoncillos. Eres un crack. Gracias, Lino. Ahora, antes de irnos, vamos a deixarvos como hai que facelo. E é con unha risa. E para eso, vamos a conectar e a falar co gran Pacucho, e a ver que nos conta. A ver, Pacucho, Ucho. Hola, ¿qué tal, Birbi? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Un saludo a todos. Enhorabuena por este fantástico traballo. Bueno, é a verdad que estou un pouco preocupado, basicamente porque eu hai mes e medio máis ou menos eu facía así con esta perna e podía aguantar así o tempo que fixera falta e podía respirar e todo, pero non son capaz. Non son capaz, chico. E por eso digo que a xente está tomando non demasiado en serio esta cuarentena. A xente non está concienciada desto, de que temos que ir todos a unha, temos que ser todos unha piña, así como vamos todos a unha para aplaudir as 8 da tarde, así como vamos todos a unha para as mascarillas, tamén deberíamos ir todos xuntos no resto, non? Só hai unha forma de salir deste confinamento dunha forma democrática e igualitaria. Só hai unha forma de salir desta igual, todos iguales. Rodando, gordos como pelotas, pipótamos, hai que encherse, non vale isto de comer copos de avena, nin cúrcuma, nin chinoa, nin nada disto, non vale, debería ser ilegal. De feito, creo que sale no BOE que é algo ilegal eso, Eu intento, eu vexo no Instagram eses bols tan chulis, cheos de non sei que levan abaixo un batido e semillitas de avena, semillas de non sei que, restos das uvas pasas de Navidad, seguramente, todo eso, claro, queda como Dios, pero ¿dónde se compra eso? Porque, pois, por máis voltas que lle dou ao super, non atopo eso, non atopo. Igual me equivoco, ten que estar na zona de paxaros, pero na comida normal non está seguro. Eu intento, aparte que non podo, porque a xente que non temos eses bols tan cutis que facemos nunha taza, así, en taza xa está, non se pode, non se pode. Eso debería ser algo que deberían estudiarlo para non facelo. Como nesta cuarentena tamén nos damos conta que como todo se vive a flor de piel, isto como Gran Hermano, non? Todo se magnifica. O odio está máis a flor de piel. E eu, por exemplo, eu odio a xente que chámate ás 11 da mañán, xa che di, no, pois ya puse 2 lavadoras, tendí a ropa, fui al súper, hice mi clase de hipopresivos, hice mi clase de fitness, hice mis posts en Facebook, mi post en Instagram, e hice una crema de calabacín e todo. Vaya merda, a recarallo con 11 da mañán xa todo eso. Ostras, odio tamén a xente que sigue as clases de fitness e de crossfit por Instagram, odio. O que dá clase non, porque sabe bastante ten el con estar falando solo toda a tarde, pero os que o siguen, eu intento tamén. Eu, de feito, sigo a 5 personas no Instagram para recibir clases, para ir. Que pasa? Non me acabo de decidir. Eu chego a 6 como un clavo, puntual como un clavo. Miro e elijo cal me gusta máis, hostia, son as 6:15. Xa me dá para entrar. Xa me dá corte entrar na clase e xa non entro. E me sinto mal, é como cando como un donus, me sinto mal, por certo, xa hai que ser cabrón para poñer unha oferta de 3x2 en donus en cuarentena. Hai que ser mala persona. Non se pode, porque a min 6 donus me duran unha sentada. Eu son capaz de comerlos todos, eu non son capaz de comer un donus ou 2 solos. Eu como todos. Tamén odio a xente que é capaz de comer solo un donus, dos 4 ou dos 6, solo un, de verdad. Esa xente non é de fiar. No. Ou esa xente que solo come unha pastilla de chocolate de toda a tableta, unha sola. No es trigo limpio. No. Pero isto pasarémolo. E o que me pregunto eu son dúas cousas, dúas consideracións. Como vai a estar esa lanzada de hormío o primeiro día despois da confinación, do confinamento? Como vai a estar? Vamos a andar a codazos, a lanzada e máis a ruta do colesterol da toxa, vamos a andar a codazos. E outra consideración que quería facer. Onde está? Espera.
¿Cómo demonios se abren estas bolsitas en el súper? Con estas manitos. ¿Cómo? ¿Cómo se abre? Porque no se puede, no se puede. Señor de los súpers, las bolsitas del súper abiertitas, porque estamos en cuarentena, hay que llevar guantes y con estas más no se pueden abrir. Hasta aquí, espero que tengamos en cuenta eso. Tenemos que acabar todos igual, no fit, no avena, no, sí, bueno, sí, donuts el que pueda, pero nada, gracias por contar conmigo y dejarme participar neste proyecto. Noraboa, Virbi, moi bo traballo, a ti, a todo o equipo, a Enrique e a todos, e nada, unha aperta moi grande, un saludo e moita forza a todo o mundo. Bicos. Bueno, chicos, chegamos ao final. Vedes que duramos bastante menos que... Bueno, un pouco menos que a outra vez, non? Espero que os haya gustado, que hubiera desconectado de todo este desastre sanitario, económico, laboral que nos está azotando e que polo menos durante 2 horiñas espero que vos fixéramos un pouquiño máis felices. Eu desde logo e o equipo Todo Grove o estamos facendo con todo o cariño do mundo. Non vamos querendo ser nadie, nin dando ejemplo de nada, nin ser máis que nadie. Solo pretendemos que o pasedes ben durante un ratiño, vale? E solo quero mandarvos un mensaxe final. Tomar exemplo do que está pasando e despois de esto que empecemos todos de cero e que vexamos un Grove novo, que seguro que isto nos vai a fortalecer a todos e nos vai a facer millores personas. E sobre todo mandarlle un recado ás autoridades, tanto nacionales, autonómicas, pero sobre todo locales, e tamén a todos os veciños. Temos que apoyarnos máis entre todos, porque o necesitamos máis que nunca, porque despois desto vai haber unha crisis económica e laboral brutal, e non vai ser coña. Entonces necesitamos que se conte coa xente do pueblo, que se conte e apoyarnos. A todos nos gusta ir a Pontevedra, a Vigo, a comprar moda, o Carrefour, aos centros comerciales, en fin. Pero ahora máis que nunca, e cando os 2 pesos que teñamos e queramos gastar, que os gastemos no Grove, que vayamos a mercar as tendas do Grove, aos supermercados do Grove, que merquemos de todo, que fagamos todo no Grove, que nos apoyemos entre todos, que eso nos vai a facer millores personas e nos vai a facer que estemos máis unidos, porque de feito a min aquela fábula do meco de que sempre o Grove era tan unido e eu nunca vivín, e agora si a estou vivindo, agora si a estou notando e captando de que se está vendo unión, polo general se está vendo moito unión, e eso tense que seguir notando, darvos moito cariño, querervos moito e todos xuntos, da man e con moita forza e moito ánimo, destas salimos seguro. Os vou a deixar con un vídeo que fixéramos xa hai 9 anos, vai facer 10 anos, o único vídeo turístico do Grove que existe, e vamos a deixar como recordo do gran pueblo que temos e do sitio tan bonito onde vivimos, e que non decaiga. Arriba e moita forza. Chao, amigos, bicos. Para, que se me olvidou unha preguntiña, Alexa, ¿conoces a José Cacabelos? Lo siento, esa persona no me suena. Aún no conozco a todo el mundo. Ay, Dios. Chao.
¡Bam! ¡Sí!